A de Arturo é a historia dunha vocación cumprida por riba das dificultades. Ía para cura e renunciou ao sacerdocio, pero non a súa vocación de servicio. Hoxe traballa nun centro de Cáritas en Viena. E de Viena chegou a Coruña Vladimir, tamén para cumprir coa súa vocación. Músico e compositor, agora traballa na Orquestra Sinfónica de Galicia. Arturo e Vladimir son europeos que cruzaron os seus destinos. Viena é a capital europea da música clásica. Unha cidade imperial bonita e habitable. Os niveis da renda de Austria son dos maiores da Unión Europea e isto tradúcese nun estado de benestar. Pero tamén ten un dos índices de suicidio máis altos. O Rauchen é unha insatisfacción crónica do vienés, unha tendencia a ver o vaso baleiro aínda que estea case cheo. Max, wir haben schnurlos, gell? Wenn es für mich ist. Tschüss, bitte. Bueno, para mí Viena é unha ciudad fascinante en todos os aspectos, é unha ciudad multicultural. O que é interesante é que bueno, hai moita xente que ten problemas psíquicos serios. O sea, en Viena se dá moito a depresións. Para que os vieneses estean felices ten que protestar, non? Nada pode estar perfecto, non? Sempre ten que buscar o piliño, sempre ten que buscar, bueno, aquí falta unha gota para que estea cheo a tope, non? Eu creo que non é casualmente que Freud tuvo aquí a posibilidade de formar a súa teoría da psicoanálisis, porque aquí tiña campo suficiente con persoas con problemas serios daquela, non? Hoxe xa se pode curar moito, axudar moito, pero se dá, que a xente ten moitos problemas psíquicos, non? Tamén palpamos nós na xente que ven aquí que ten a veces problemas serios, non? S2, S3, S7 und 4 und 74A. Arturo desenvolve a súa vocación solidaria neste centro de Cáritas. Un 70% dos residentes son alcohólicos. Poden pasar anos no centro ata que atopan as forzas necesarias para loitar fora contra os seus demos interiores. Hai unha norma radical. Para permitir que os que realmente se queiran rehabilitar poidan facelo, todos teñen que pasar un control de alcoholemia na entrada. Ninguén pode entrar bébedo. Pois ese foi o chaval que saliu o sábado, trasnochou sábado, domingo, lunes, o que bebiu esa botella de whisky, esas cervezas e tal, e onte chegou eran as 11 menos 10, e ainda tiña unha mínima alcoholización. Deixei-no quedar en casa, porque xa estuvera 3 días fora, e como ten problemas de depresión tamén, a miña decisión foi deixalo aquí e non mandalo para fora, non? Senón tiña que pasar outra noite fora. E cando chegou o dinheiro do INEM, que chega entre o día 6 e o día 10, tiña o dinheiro no bolsillo e fui a xogar as cartas. E xuntouse con unha tropa que o deixou en calzoncillos. E agora non pudo pagar os 185 euros deste mes. Jo, hvor sieht du altså belæg forlangt? Bertel, dürfen wir?
Aqui está Bert, dos nossos cozinheiros. Estuve vivendo aqui vários anos também. E agora, lembra onde está atuando, não? Simone. Leva vivendo já 7 meses numa vivenda da Caritas. Controlamos os boletos do banco se pagou o alquiler. Controlamos se paga também luz e gás, que é importante. Se tem deudas, se paga as deudas. Tem que aforrar durante esse tempo uma certa quantidade para poder conseguir essa vivenda depois também através do Ayuntamiento de Viena. Bueno, aqui passamos a lavanderia. Hier. Walter, dürfen wir kurz? Natürlich dürfen wir. Du mein Gast. Bueno, aqui temos a Walter. Levou... Wie lange hast du im Haus gewohnt? 1,5 Jahre. Levou um ano e meio vivendo aqui na casa, com uma maleta sem nada. E agora já... Die Pension hast du noch nicht gekriegt, oder? Doch. Agora já arreglou assuntos para cobrar a pensão, para a vivenda e tal, e agora estão todos juntos com a família, não? I spent 26 years in Australia, 4 years in New Zealand. Tinha plantações nas Filipinas, propriedades, e perdeu toda a causa de taifún e quedou sem nada. Ou seja, todo o que tinha feito durante anos, destruído, não? E não tinha, claro, porque não, é um país pouco desenvolvido, não tinha meios para sobreviver. E decidiram a família, que ele viesse para aqui, preparar o campo para que pudesse trazer a família, não? As suas 2 filhas e a senhora. Was wirst du aufschreiben, Franz? Was schreibst du auf aufs Plakat? Ein überaus freundliches und herzliches Willkommen. Ein überaus freundliches und herzliches Willkommen. Un muy cordial e caluroso bienvenido. Herz-Lungen-Asthma. Herz-Lungen-Asthma. Tem asma de pulmão e de coração. Isso é toda a consequência do álcool. As pernas também não funcionam muito bem. Eu te comentava antes abaixo, não? Que se vão queimando os nervos. E depois a coordenação. A ele está proibido, por exemplo, subir-se a uma escaleira, não? Um dia bonito, quando se acaba o dia, já nada é assim como foi. Wenn man das nicht mehr erlebt, was einmal war. Bueno, pues é que o tempo passa muito fugaz, não? É que, como diziam os filósofos gregos, não? Que ti nunca podes entrar 2 vezes no mesmo rio, não? Porque a água cambia, não? Hoje fazemos o plano de trabalho para o próximo mês. Como eu sou o único que tem nenos pequenos, outra gente ou tem já nenos maiores ou não tem, pois eu sou o que primeiro digo, bueno, isso vai, isso não vai, não? Para mim. Ou seja, eu tenho aqui nisto todas as vantagens. Eu levo uma vida privada em esse aspecto fabuloso, não? Eu creio que o sentir-se bem no trabalho, sentir-se útil, sentir-se realizado a um certo ponto, dá-me muito, não? Que gane 100 euros, 200 euros mais, pois não compensaria isso, entendes? Não compensaria. Pois se de manhã na pensão se tenho 50 euros mais ou menos, não me interessa, não? A vocación de Vladimir é temperá, como a de Arturo. Aos 5 anos tocaba o violín e xa empezaba a compoñer. Aínda que é ruso, estudiou en Viena. Alí casou, tivo unha filla, Verónica Olga, e nacionalizouse austriaco. Vladimir, un tipo curioso. Es como un fantasma. Es muy callado, viene, hace el trabajo y se va. Nadie sabemos que era compositor. Es muy amable, muy buena persona y como compositor tiene mucho talento y es buen violista también. Es serio, con un buen sentido de humor y es un chaval muy majo. A familia de Arturo é de CEE.
Seu avó foi Ramón Camaño, o fotógrafo da Costa da Morte. No tempo da fame os pais tiveron que emigrar, pero a nai de Arturo nunca chegaría a toparse ben en Suiza. Arturo estudiaba para crego, malia o disgusto da súa nai, que vía que a vocación do seu fillo os deixaba sen descendencia. O suicidio da nai fixo que Arturo colgara os hábitos como unha homenaxe póstuma. Minha nai sempre foi unha persona aberta, alegre, cariñosa a tope, con un sentido para a familia, pero demasiado xa, non? Se preocupaba por todos, escribíase con todos, quería locamente a nenos, non? E, bueno, viu tamén a min que estaba en unha congregación religiosa, non iba a chegar a netos, non? A causa do voto da castidade non iba a chegar a netos, e tamén creo que foi un elemento así un pouco frustrante, non? Bueno, eu creo que as depresións que sufriu miña nai en esa época están relacionadas ca vida de emigrante, non? Ten que traballar aí, ten que estudar aí, pero a súa alma, o seu corazón, as súas ideas, o seu cariño está en Galicia. E iso é tremendo, porque iso rompe a persona, pero en dúas partes. Depois que hai unha depresión fuerte, e daí xa non saliu. Tuvo o primeiro intento de suicidio, depois outro máis, e ao final, cando estaba xa en casa, cando parecía que iba mellor, que xa non estaba no hospital, que xa podía facer as cousas ben, tal, pois aí tuvo bastante forza para sacarse a vida, pero definitivamente. E foi un choque, pero fenomenal para todos, non? Eu en ese momento estaba aquí en Viena, estudiando, e foi moi fuerte. Eu creo que a emigración, calquera emigración, para a psique humana é unha pasada, é unha pasada. A emigración de Vladimir non foi tan traumática. Un día a Orquestra Sinfónica de Galicia actuou en Viena, gustoulle e decidiu probar sorte. Fixéronlle un contrato dun mes ata que un día... Un día, creo que foi unha fecha moi importante para a minha vida. Eu paseando el paseo marítimo a primeira vez en la zona de Torre de Hércules. E foi o tempo típico gallego, un pouco sol, un pouco niebla. E a atmosfera fora de mim e dentro de mim foi parecido. Eu pensando esse sítio para minha vida agora. E depois eu he hecho audição e recebido um contrato. E a partir do ano 95, sí, vivo aqui. Sí, sou contento, mais ou menos. Pero a gran vocación de Vladimir é compoñer. As ideas véñenlle de moitas maneiras, ás veces mesmo xorden dun paseo pola cidade da Coruña. Más difícil es empezar, más difícil buscar la idea, buscar la por qué tú quieres escribir una obra u otra. Y cuando más o menos sabes esa idea, necesitas un impulso, no sé, un impulso melódico, un impulso rítmico. Despois ven o traballo de plasmar estas ideas no pentagrama, de sentar e ir buscando pouco a pouco o que a composición precisa. Procura ir pulindo a escrita a través da interpretación da súa actual compañeira, Ruslana. E muy tranquilo, no sé, ese adagio. O andante, 56 más o menos. 56, ¿a dónde está mi metrónomo? Vale, es más o menos así. Y sabes, de notas armónicos, claro, pero no armónicos muy expresivos, pues más vibrato. Es complicado. ¿Armónicos? No, armónicos sin vibrato, claro.
O traballo de Arturo no centro complétase con visitas de seguimento a internos rehabilitados. Bueno, aquí vamos a visitar a Rodolfo, que estuvo vivindo no noso albergue hasta fai unha semana, e agora Cáritas puxe a disposición esa vivenda e a ver como vive, vamos. Ja, und da ist Hof, da ist Wäsche. Nicht von mir. Die Hexe gescheit. Die haben wir gekauft. Nein, die habe ich hergegeben. Das ist ja natürlich so, 6 Millionen, ne? Ja. Also, kannst du ja noch was erzählen, wie sie das... Ja, alles was du willst, nicht? Alles was du willst. Ele como se montou aquí unha vivenda chuliña, vamos. Leva unha semana vivindo aquí e está todo... Coffee? Coffee? Yeah, sit down, please. Thank you. E xa tuvo de todo aquí dentro, personas problemáticas. Para un tuvo que chamar a ambulancia que estaba xa deitado nos seus excrementos, estaba moi mal, punto alcohol. E agora pois estamos sorprendidos. Limpou ventanas, limpou chan. Ja, alcohólico crónico, 7 terapias. Ele aprendiu oficio gráfico, non? E sabendo ese oficio gráfico, falsificou cheques e falsificou bonos de gasolina, por eso estuvo varios anos na cárcel. De momento está vivindo sin alcohol, e mentres que vive así, pois, ben, funciona ben. Zu den Anzug packst du Krawatten, zu den... Ne? Ele é unha persona que gusta vestir moi elegante e tal, non? Ja. Gusta andar ben. So. E para iso ten esa serie de corbatas que, se mete as corbatas, parece un político calquera. Ich bin ein bisschen vorsichtig. Ne? Wie gesagt, kein Alkohol, das ist einmal so oberste Gebot bei mir, weil sonst habe ich das wieder alles verloren, was ich jetzt habe. O próximo que ele quer realizar é buscar-se unha parexa. Xa tuvo 3 parexas xa, estuvo con 3 mulleres durante moito tempo, e tal como fui montando a súa vida con elas, despois, a causa do alcohol, foi todo abaixo, non? E quedou solo, e mentras que viva sen alcohol, mentras que viva abstenio, pois se cree capaz de chegar a todo o que ele se imagina, non? E o próximo sería unha parexa. Is your team? Is your team? Vai Mannschaft, né? Ja. Os violinistas someten o corpo a posturas tensas que co tempo poderían impedirlles tocar. Por eso Vladimir acode a un xinasio, onde de paso practica kickboxing, unha das súas debilidades. Creo que es una bellísima persona y bueno, como músico yo no soy un gran entendido, pero creo que es de lo mejor que hay, ¿no? El récord de él lo avala y bueno, pues ahí estamos. Non hai cousa mala que non teña un bo, non? O fallecer meu pai, e ser o fillo único, el deixoume media fortuna, digamos, non? Como emigrante traballando toda a súa vida, pois deixoume media fortuna, un piso, bastante no banco, un coche e tal, e con ese diñeiro que ele me deixou, pois tivemos unha base fabulosa para montarnos a nosa vida e o exilio. Compramos un piso, 130 metros cuadrados, os dous, e bueno, daí fomos empezando a formar a nosa vida de parexa, nos casamos, primeiro polo civil, no 98, pois xa naciu Manuel en abril do 99, pois nos casamos pola iglesia no 2000, o ano pasado naciu Tamara, en diciembre de 2001. E o que creo moi necesario e fundamental é os fillos darlle posibilidades, ofrecerlle posibilidades, e depois eles que podan asumir esas posibilidades, aproveitalas, non? Depois, transportarlle valores de comprensión, de amor, de cariño, de compartir,
de respeto aos outros, de tolerancia. Para mí é moi importante que o meu fillo, cando vexa a estranxeiros, entre comillas, non? Que ele, neste momento, é austríaco e español. Non? Que teña respeto, que teña tolerancia e que teña un espírito un pouco aberto, non? Para poder ver o diferente, pero non velo como un peligro, senón como unha posibilidade. Algo que el lle poda dar algo, que se poda enriquecer, non? Vladimir e Ruslana coñecéronse na Sinfónica de Galicia. Ruslana é ucraína, primeiro violonchelo da Sinfónica. Comparten oficio e intereses, pero é fácil a convivencia entre dous músicos. Son pregunta interesante, porque claro que sí, porque tenemos muchos temas juntos. Es un hombre muy fuerte, tiene mucha personalidad. O Ruslana tiene carácter muy fuerte. Bueno, aparte de eso es muy sensible. Tenemos que hablar siempre, entendemos bien qué hacemos, qué yo hago, qué ella toca. A veces tenemos problemas, por ejemplo, si ella tiene que estudiar mucho, 8 horas al día, 10 horas al día. A veces en preparación para un concierto es cosa muy dura. Silvia é teóloga, como Arturo. E se a convivencia entre músicos pode presentar algúns problemas, a convivencia entre teólogos pode presentar outros ben diferentes. O que é o tema de Navidad, Nochebuena, todos os anos peleas, non? Por qué? Porque aquí a festa se fai de outra maneira, se celebra o Adviento, aquí a festa principal é o 24, Nochebuena, con árbol, con regalos, con X cousas, non? Eu non lle dou importancia porque non o vivín. Sehr gefährdet sind, oder? Ja, schon. Ja, sag, aber das ist so. Ja, schon, aber das hat jetzt nichts mit dem zu tun. Na auch. Ja, aber das ist ja nichts Positives, ne? Weiß nicht, aber bei uns ist das einfach ganz verwurzelt von Kindheit an. Ja, aber es ist verwurzelt, aber, ja. Well, era que quere que diga que está moi dentro da xente deste país, diferente da España. E por eso eu non lle dou importancia ao árbol, e en concreto en todo a simbólica, todo o mito alrededor deso, non? E aí, bueno, di discusións, hasta que chegamos ao día 7 de xaneiro non hai paz en casa. Todos los músicos más famosos del mundo, y Mozart, y Schubert, y Schumann es de allí. Y siempre había muy buenos músicos, mejores orquestas del mundo. Y Viena, si vas a dar paseo, es casi toda casa te dice algo de... Por ejemplo, Beethoven aquí escribió una sinfonía número 9, no sé. Otra casa, no sé, aquí vivió Mozart, aquí Schubert, es increíble, sobre todo para gente de arte. Yo estaba alucinada, que cada casa te dice algo. Bueno, pois aquí estamos no mismísimo centro de Viena, no corazón de Viena, na Plaza de San Esteban, ao fondo a Catedral de San Esteban. E por aí, máis dereitiño, chegaremos ao barrio do Castillo Imperial, da residencia dos emperadores austríacos, onde residiron Francisco José e Assisi, que serían os máis conocidos, e nos damos unha voltiña por aí, a ver. Aquí estamos no Distrito 1, na zona bella, que se ve polos callejóns bastante estreitos, xa non son esas avenidas amplias e as calles amplias, que ten o nome tamén de Triángulo das Bermudas, Bermuda Triangle. Por que? Hai moitos bares, moitas tabernas, frecuentada por estudiantes, intelectuales e tal, e aquí é posible chegar o viernes pola noite e desaparecer, como no Triángulo das Bermudas, non? E despois de 3, 4 días, pois aparece outra vez, non? Era tamén a zona onde tiñamos locales típicos, favoritos nosos, Silvia e meus, cando estamos en plan de novios, non? Pois aquí hai outro detalle personal que contar. Hai aquí dentro unha escola de baile, Tanzschule Wagner, Escola de Baile Wagner, que Silvia e eu, pois, estivemos aí 2 semestres, un ano,
facendo unha escola de baile onde eu aprendín a bailar o vals vienés, non? E claro, se aprendían outros bailes tamén, rumba, samba e tal. E cando chegamos ao tango, que por suposto é moi erótico e tal, pois fui cando quedou embarazada de Tamara. E 9 meses despois de ensayar o tango, pois nació Tamara. É moi personal, moi íntimo, pero foi así, vamos. Aber Wiener Walzer kannst du noch immer nicht. Pero Wiener Walzer, Wiener Walzer ainda non lle dou moi ben, porque desde logo é moi... A min me marea, porque é moi rápido. Prefería o tango. Aquí estamos no Heldenplatz, na Plaza dos Héroes, no centro da residencia imperial do Imperio Austríaco-Húngaro, e hoxe en día ainda refleja a grandeza dese imperio. Ao fondo está a última parte do castillo que se fixo, hoxe en día é Biblioteca Nacional, e pos aí sala de congresos, e máis aí ao fondo, onde está a bandeira austríaca e europea, é o sede do presidente da República. Bueno, aquí atrás temos a Embajada de Cidadáns Preocupados, que desde que se fixo o novo goberno, a coalición do Partido Popular Austriaco e o Partido Liberal Austriaco, e desde o momento, desde principios do ano 2000, pues están aquí acampados, verán e inverno, protestando contra esa coalición que causou escándalo en toda Europa, como sabemos, non? E mesmo aquí plantados en frente da sede do Presidente da República e da sede do Jefe de Goberno. Están aguantando aí día e noite. A Vladimir, o seu traballo na Sinfónica con Ruslana resultalle cómodo e ten tempo para exercer a súa grande vocación, compoñer. En Galicia atopou o seu sitio, a equivalencia entre o de fora e o que está dentro da súa alma, a tranquilidade necesaria para crear. Arturo en Viena tamén atopou o seu sitio. Un lugar onde servir os demais e onde servir a Deus. A súa nai, dende o ceo, contemplará orgullosa o seu fillo e os seus netos. Amigos, amigos. Ja, bueno. Sollen wir das anschauen? Ja. What words do I